O sábado 27 de decembro, o Auditorio de Ribeira acollerá unha nova edición do Festival de Nadal das Amas de Casa, coa actuación dos grupos As Silbarbeiras, As Garridiñas e o taller de baile Alecrín. Nesta ocasión, nos van a deleitar con folclore tradicional galego e van a ser a través de tres asociacións, como son as Silbareiras, que son as cantareiras de Corrubedo, as Garridiñas, que son de Castiñeiras, e tamén o taller Alecrín, que nos deleitará cos seus bailes tradicionais. O festival é tan só unha das numerosas actividades que organiza a entidade nestas datas. Os días 22 e 29 de decembro desenvolverán na Praza do Concello un mercado solidario de libros de segunda man en beneficio da Asociación Oncolóxica SANOC. Levamos uns anos facendo un club de lectura ali no local das Amas de Casa e este ano xurdeu a iniciativa por parte das compañeras que estamos ali, sobre todo da nosa monitora, de facer un mercadiño con libros. En principio era con libros infantiles, porque os seus netos que querían, máis que desfacer, darlle unha segunda vida aos libros que les tiñan na casa. Entonces, entre as compañeiras do club de lectura, trouxemos libros máis que infantiles, tamén juveniles e de todo tipo. E vamos a ver que tal nos sale a experiencia. Nós temos moita ilusión, as compañeras do Club de Lectura teñen moita ilusión, entonces vai a ser un mercadiño de libros usados e, para beneficio da SANOC. Como colofón, o día 4 de xaneiro os Reis Magos pasarán polo local da asociación para recibir os nenos nunha tarde festiva, acompañada de chocolate e reparto de larpeiradas. Como ano pasado teremos a visita dos Reis Magos no local de Amas de Casa o vindeiro día 4 de xuño, co que invitamos a todos os fillos das socios e os nenos a que podan estar con eles, que veñan por ali, que terán contacto directo cos Reis Magos, independientemente que o día 5 vais a celebrar a cabalgata e todos os nenos, nenas e familias estaremos ali apoiando aos nosos reis e dándolle a benvida a todos. Será antes a cabalgata de Reis prevista para o día 5 polas rúas de Ribeira.